tomando como referencia o fermoso castelo de Vilasobroso, fomos percorrendo paisaxes dunha zona montañosa do concello de Mondariz. Allí demos cunha casa que responde aos parámetros da fantástica arquitectura tradicional de Galicia, pero cun toque de modernidade. A súa característica principal é que conta cunha frondosa parra e unha adega subterránea, requisitos irrenunciables da súa ocupante, que é unha muller chamada Cristina Alcalá. Que tal estás, Cristina? Hola, moi ben, benvidos a Vilasobroso. A túa casa de Vilasobroso, que estás en medio do monte. Sí, estamos en Vilasobroso, moi cerquiña de Mondariz. E do castelo, que estuve vendo aí as túas costas, non? Do castelo de Vilasobroso, é un sitio moi emblemático daqui da zona. A túa casa tamén é emblemática? Bueno, creo que sí. É a primeira casa dedicada ao viño galego, en Galicia. Iso é o que me dixeron, que se pode falar de viño sen falar da túa casa, pero falar da túa casa sen falar de viño é imposible. É mellor falar da casa do viño, todo xunto, e cunha copa na man. Imos a falar da casa do viño, entón, acompañámoste. Imos. Que significa para ti esta casa? Pois esta casa é un proxecto de vida hai 10 anos. Merquei a finca, merquei a estas vistas neste lugar maravilloso. Durante 3 anos foise facendo a finca, foise recuperando os bancais, as instalacións, reconstruxendo con pedra e con madeira toda a finca. Entón, para mí significa unha volta tamén a Galicia e unha aposta pola cultura do viño na miña terra. Esta entrada da casa principal, isto é unha zona, un recuncho, un remanso de paz, coas vides, que tamén se recuperaron vides bastante bellas. E eu que coudo que é o espacio máis bonito da casa para beber viño, para ler, para disfrutar cos amigos. Que te parece se comezamos pola vivenda? Imos. A cociña para nós é un espacio moi importante. O viño e a cociña está relacionado. Veixo que é unha cociña como moi minimalista, realmente parece que ten 4 cousas, non? Sí, elementos importantes e esenciais. Aquí gustame moito estar cos meus amigos, charlar, falar e compartir. La cocina require luz natural. Aquí unha doble ventana onde mantivemos a estrutura orixinal da casa. E que supoño que, de feito, as casas antigas teñen tan poucas fiestras e tan pequeneiras que é importante esforzarse por mantelas todo posible, non? De hecho, unha idea básica desta rehabilitación foi manter orixinal da casa. Como iso, por exemplo? Como isto. Esta ten unha historia moi curiosa. Esta casa, cando se fixo, traballou moito un canteiro aquí. Non existía esta, non se vía. Estaba tapiado. E un día empezou con un martelo e descubrí isto. Entón se fixo orixinal. Está tipo a la cena. E tes mesa para 4? Esta mesa diseñou o meu irmán. Un tableiro longo. Entran 10 persoas, máis ou menos, e logo se quere recoller, recolle esa mesa, queda máis pequeniña, para menos xente. Carai, eu diría, había unha mesa agochada dentro da illa da cociña. Sí, sí, sí. E teu irmán é diseñador? Sí, diseñador de interiores, e teño outro irmán que é arquitecto. Carai, os dous traballaron aquí? Sí, traballaron como tolos. E ti a que te dedicas? Eu me dedico ao viño. Actualmente sou a xerente do Consello Regulador do Ribeiro. Eso sona como un cargo importante, non? Estamos cunha celebridade. No, sona como moito traballo. Moito, moito traballo. Antes de que desades o salón, quero que vos paredes aquí un momento. É unha peza antigua de un grabador. Aquí poñese o aprendiz e aquí o maestro. Nesta mesma silla, con cajones
E aquí traballaban dúas persoas grabando. Unha peza, bueno, non sei, ten moitos recordos para mí, creo que é unha peza que, además, nesta casa, en a cociña, creo que consultamos aí arte co viño e co gastronomía, non sei. Gústame moito. En que pensarían eles se a viran aquí agora? Pois eu creo que vendrían a comer ou beber un viño galego, non? I got my ticket for the long way round. Two bottle of whiskey for the way. Este é o salón principal da casa. Como podedes ver, a idea original tamén é manter a luminosidade, e facer das estancias como unha cruz, no? E isto era unha xanela pequeniña que se tivo que ampliar para coller máis luz. Esta habitación é só para convidados. A miña habitación está no outro lado e eu creo que é chula. Imos ver. Veña. Bueno, antes de pasar a habitación, unha curiosidade. Un oco que tamén se descubriu cando se fixo a casa e, bueno... Que sorpresas, non? Sí, imaginas te abrir un oco deses e que aparecen cartos. Pois eso me decía o canteiro. Sí, sí. É que hai lendas, non, que falan desas cousas. O canteiro que el había descubriu moitos ocos con diñeiro en casas bellas. Aquí non encontrou diñeiro. Aquí non foi o caso, non? Aquí o bonito é despertarse, abrir a... esta xanela, bueno, oito xanelas. Esta non é unha casa moi grande, pero os exteriores son ben bonitos. Imos ver. Veña. Estamos vendo o teu dormitorio por fora, non? Exactamente, esta é a galería que tamén se diseñou para... bueno, se diseñou para esta habitación, porque realmente non existía. E este muro, Cristina, é o final da tua propiedade? Non, este muro xa estaba na casa, fíxose esta falsa porta para dar movimento. E ti podes entrar por aquí, te vais a encontrar con sorpresas e podes seguir dando voltas a toda a finca. Sorpresas, entón. Imos por elas. Sorpresas. He's right in between. What does that make of him? What does that make of him? ¿Cuáles son esas sorpresas? A ver. Pues mira, quedarse aquí sentada, mirando para la fachada de la casa, disfrutando del paisaje, de las viñas. Lo que está muy bien es que puedes ver las vides desde arriba, que siempre es una imagen como muy inspiradora, ¿no? Sí, cada una de las vides es de una variedad. Tenemos variedades galegas, prensadura, albariño, godello, y también tenemos cepas de fuera, una cabernet, una merlot, verdello, ¿no? Para, bueno, un poco un xogo, ¿no? ¿Qué nos falta, entón? Bueno, os falta mi espacio favorito. Que non podía ser de outra maneira que a adega. Isto era unha antiga adega da casa. Aquí facían viño. O que quise foi recuperar o espacio, sempre con terra, que é moi importante para o mantenimento da temperatura. Aquí unha temperatura máis ou menos constante de 10, 14 graus todo o ano. É o mellor para manter o viño. Oscuridade, temperatura sen moitos sobresaltos. A casa xa está moesada e eu creo que agora temos que brindar como viño, non? Bueno, Cristina, por que brindamos? Por nós e polo viño. Moi ben, pois tamén por este rato tan fantástico que pasamos contigo a seguir gozando da vida, do viño e da túa casa. Moitas grazas, amiga. Graciñas. Vémonos pronto. Chao.
Chao.